Crear unhas bases reguladoras para a asignación das instalacións deportivas municipais. Esa é a proposta do Partido Popular de Pontevedra. Os populares creen que é necesario aprobar unha normativa que garanta o reparto equitativo e xusto entre todos os clubs da cidade. Na actualidade, Pontevedra non conta cun instrumento que regule este aspecto e, polo tanto, estamos deixando a unha potencial arbitrariedade por parte do concelleiro ou dun xefe de servicio dun ou do outro lado, o que toque en cada momento, esta asignación. Por este motivo, creemos que é importante e fundamental que, co obxectivo de democratizar e dar maior transparencia e obxectividade, se creen e se aproben unhas bases que, con carácter anual e meses antes do inicio da temporada oficial, regulen o reparto das horas do uso de instalacións deportivas que, polo seu carácter público, pertencen, sen excepción, a todos os pontevedreses e pontevedresas. A normativa para regular o acceso dos clubs ás instalacións deportivas incluirá diferentes criterios de reparto. Un documento de traballo no que se perfilan algúns criterios que creemos se deben ter en conta á hora de plasmar esta idea e que son, entre outros, por exemplo, o de dar prioridade ao deporte base ás escolas municipais, así como ter en conta criterios obxectivos e ponderables que sexan iguais para todos os clubs, por exemplo, o número de licenzas federativas, a masa social do propio club ou en según que categorías o nivel de competición. Os populares creen que é necesario afastar os criterios políticos do deporte local e utilizar procedementos máis transparentes e obxectivos. De feito, Guille Juncal asegurou hoxe que esta proposta naceu tras as críticas de algúns clubs da cidade. A nós sí que nos chegaron queixas, a min constame ademais tamén porque teño esa proposta en riba da mesa que xa fai 2 ou 3 anos algún club concreto sí que presentou na Concellería de Deportes unha proposta similar que non se atendeu no seu momento e que nos creemos que é importante recuperar. Esta proposta irá a debate no vindeiro pleno municipal. Ademais, o edil popular aproveitou esta rolda de prensa para lamentar tamén a xestión de Tino Fernández durante a pandemia. Un concelleiro de Deportes que vive no non e non constante e que non acepta unha soa proposta, unha soa opinión que non sexa da súa colleita particular e que tampouco tivo nin ten a humildade suficiente para, nunha situación tan complexa, deixarse aconsellar o máis mínimo.